benvidos e benvidas a todos. Benvidos a este webinar de Economía Circular. Eu quería comentarvos brevemente cales son os servizos que ofrecemos dende a Oficina Económica de Galicia, que nace co obxectivo de ofrecer ás empresas un punto de contacto único para facilitar o investimento e o crecemento na nosa comunidade. As principais funcións son informar, acompañar e asesorar tanto a empresas como a novos emprendedores nos seus proxectos de investimento para poder aproveitar ao máximo todos os apoios públicos que están á súa disponibilidade. Somos un grupo de persoas, os que formamos parte da Oficina Económica, que estamos nas oficinas centrais de Santiago e tamén en cidades como en Vigo e A Coruña, e ofrecemos asesoramento non só de axudas, subvencións, liñas de financiamento, servizos do que ten o propio IGAPE, senón tamén de outros organismos públicos. Quería comentarvos que, ademais de iso que, ademais dos servizos para empresas xa consolidadas que queiran medrar ou acometer novos investimentos, iniciarse en novos mercados, tamén apoiamos a emprendedores para os seus inicios e tamén a empresas que están no exterior e que queiran asentarse na nosa comunidade autónoma. Por outra banda, contamos cun conxunto de persoas que ofrecen servizos gratuitos, que é un total de 90 persoas que ofrecen servizos en determinados ámbitos ou sectores claves, como, por exemplo, a competitividade, a innovación, a industria. Por exemplo, imaginadevos que precisades refinanciar a vosa débeda no ámbito financeiro, ou que precisades unha xestión de cobros ou mellorar a vosa liquidez, pois poderíades solicitar un servicio deste tipo. En definitiva, a Oficina Económica está aberta a escoitar a todo tipo de persoas emprendedoras e empresarios que desexen acometer os seus proxectos de investimento e para que nós tamén podamos mellorar os nosos programas de axudas e liñas de financiamento e servizos a futuro. Invitámosvos a que vexades a nosa página web, a través da que podedes realizar as vosas consultas e tamén, se queredes facer calqueira solicitude de cita, tanto online como presencial, podedela facer a través da nosa página web. E iso é todo pola miña parte. Moitas grazas, Isabel. Tamén recordarvos que tedes a vosa disposición o programa Reacciona, que pecha o prazo de solicitudes este venres 15 de novembro, e vou vos deixar tamén a ligazón para se queredes ver máis información do programa no chat. Imos entrar xa en materia e para iso temos con nós a Ima Caeiro, que nos vai falar, como comentaba ao principio deste webinario, sobre a economía circular e as oportunidades que ofrece para optimizar recursos, reducir residuos e xerar valor engadido nas empresas. Benvida, Ima. Gracias, Andrea. Bo día a todos. Vou compartir a presentación. Recordarvos que podedes facer as vosas preguntas a través do chat e ao finalizar a exposición, Inma, daremoslle resposta. Nada, Vale. xa só iso. Perfecto. Vale. Vese ben? Sí, perfecto. Vale. Pois eu son Ima Caeiro, son responsable de sostenibilidade e transición enerxética en Innova. E nada, como comentaba Andrea, pois me vou encargar agora de impartir este webinar de innovación e economía circular e de ver como a sustentabilidade pode facer este impulso nas PEMEs. Antes de nada, vou a comezar cunha pequena introdución para ver o porqué de todo isto e ver cales serían os obxectivos do webinar. E o porqué, sería porque agora mesmo contamos cun modelo de economía lineal basado nun proceso onde se extraen as materias primas do medio ambiente, se producen produtos, se utilizan e se descartan. Isto trae consigo unha serie de consecuencias para o medio ambiente
que sería, por un lado, o esgotamento acelerado dos recursos naturais, xa que se extrae sin ninguna clase de control, digamos. Por outra parte, o crecemento dos residuos e a contaminación ambiental, xa que ao final deste ciclo pois, se xera unha cantidade grande de desperdicios e produtos que xa non se utilizan e pues, se tiran ao medio ambiente ou xeran estes problemas. E tamén un agravamento de problemas como o cambio climático, a degradación de ecosistemas por esa contaminación ou a perda de biodiversidade. En conclusión, a economía lineal non sería un modelo sostible co que seguir funcionando e se necesitan alternativas. Os obxectivos deste webinar son, por tanto, explicar que é a economía circular e como pode beneficiar as PEMEs, a economía circular como unha solución a este modelo lineal e poder resolver estes problemas que acabamos de comentar. Outro obxectivo sería mostrar como a innovación permite apoiar a transición a este modelo máis circular e máis sostible no tempo. E, por outro lado, comentar casos de éxito que poidan resultar referencias para poder implementar a economía circular nas empresas. Pasamos ao primeiro bloque, que sería describir en que consiste a economía circular e cal é a súa importancia. Para ilustrar en que consiste a economía circular, se ve na pantalla o diagrama de mariposa, o que se coñece como diagrama de mariposa, que ilustra como neste modelo hai un fluxo continuo de materiais con dous ciclos principais, un ciclo técnico e un ciclo biolóxico. Á esquerda do diagrama hai o que sería o ciclo biolóxico, que corresponde cos materiais que poden biodegradarse e volver á terra de forma segura. Este ciclo principalmente refírese a produtos que se consumen, como os alimentos, pero hai outros materiais biodegradables, como poden ser o algodón ou a madeira, que poden pasar ao ciclo técnico, do ciclo técnico biolóxico unha vez que se degradaron ata un punto no que xa non poidan seguir utilizándose para fabricar novos produtos. Esta parte do ciclo ten como parte principal a rexeneración da biosfera, se basa pois en procesos, as cascadas, que sería pois reutilizar todos os subproductos que se poida para fabricar outros compostos, pois non sei, fabricación de textiles a partir de residuos que poidan xurdir de outras empresas ou de outras de outros compostos, a digestión anaeróbica para ter combustibles alternativos ou o que serían as granxas sostibles. Por outro lado, no lado dereito do diagrama de mariposa estaría o que se coñece como ciclo técnico, que sería relevante para todos aqueles produtos que son utilizados en lugar de consumir. Esta parte do diagrama consta dunha serie de bucles, uns máis internos, máis pequenos, que están rodeados por outros bucles máis externos e máis grandes. Os bucles internos son os que máis valor poden capturar, xa que teñen unha maior parte do valor integrado dun produto ao mantelo enteiro. E, polo tanto, estes bucles son os que deben priorizarse sobre os bucles externos, donde o produto se ten que descompoñer para volverse a fabricar. Bucles internos serían compartir para poder manter no tempo os produtos, mantemento e reutilización. Estes bucles poden supoñer tamén un aforro de custos tanto para clientes como empresas, xa que utilizan produtos e materiais que xa están en circulación en lugar de invertir na fabricación de produtos novos. No bucle máis externo, que é o reciclaxe, sería a etapa do último recurso da economía circular, xa que significa perder o valor intrínseco dun produto reducindo aos materiais máis básicos. E logo, na parte dereita, pois temos cales serían os principios nos que se basa a economía circular, que a través destes bucles o que pretende sería, por unha parte, eliminar os residuos e a contaminación do medio ambiente, por outra parte, manter en circulación os produtos e materiais no seu valor máis alto e, por outra parte, rexenerar a natureza.
E que beneficios ten a economía circular para as PEMEs? Pois por unha parte temos a reducción de custos, xa que se consume unha menor cantidade de materias primas, e por outra parte hai unha xestión dos residuos, permitindo reutilizar, etcétera, e facilitando toda a parte da xestión dos residuos que se poden xerar ao final dun proceso. Por outro lado, estaría o acceso a novos mercados, xa que a economía circular permite atraer a consumidores sostibles e crear modelos de negocio innovadores. Por outra parte, teríamos a mellora reputacional, que pode ser un dos beneficios máis obvios, aportando un maior valor de marca e confianza da clientela, sobre todo tendo en conta que na actualidade pois, cada vez máis os usuarios e os clientes finales están máis concienciados coa sostibilidade. Estaría tamén a adaptación a normativas, que cada vez son máis exixentes en termos de sostibilidade e medio ambiente, e permitiría tamén o acceso ás subvencións, que cada vez contan tamén con máis criterios de sostibilidade, aparte das subvencións específicas que poida haber para cuestións de economía circular. Por outra parte, outro beneficio sería a resiliencia e a eficiencia, dado que habería unha menor dependencia de proveedores ao estar recirculando e ao estar reutilizando os produtos e os materiais que xa se teñen, e a optimización de procesos, que permitiría pois, esa eficiencia no uso da enerxía e dos materiais. E por último, pois destacamos o que sería a retención do talento, dado que a parte de os consumidores máis concienciados, pois a poboación en xeral está cada vez máis concienciada e pode ser máis proclive a traballar en empresas que teñan un compromiso real coa sostibilidade. Polo tanto, a economía circular axudaría as PEMEs a ser máis competitivas nun mundo onde cada vez hai máis exixencias en termos de sostibilidade e economía circular. E en canto aos retos que enfrentan as PEMEs, en particular para a implantación de medidas de economía circular, bueno, hai unha serie de posibles barreiras que se poden encontrar ao principio, bueno, son os que destacamos aquí xunto con posibles solucións. Por un lado, a transición hacia modelos máis circulares pode supoñer inicialmente un investimento elevado, xa que implica pois facer cambios nos sistemas productivos ou pode implicar implementar medidas de eficiencia enerxética, etcétera. E isto podría solucionarse pois accedendo a subvencións específicas para financiar esta clase de actuacións e tamén establecendo colaboracións estratéxicas con outras empresas e outras redes de colaboradores para optimizar o conxunto do que sería o investimento inicial. Por outra parte, dado que é relativamente recente os modelos circulares, pois hai unha falta de coñecemento ou capacitación. Polo tanto, sería importante que as empresas estableceran plans de formación específicos e que se uniran a redes de apoio para poder capacitar ao seu persoal. Pode ser que tamén se dea unha resistencia interna ao cambio ao implementar determinadas medidas de economía circular que impliquen cambios nos procesos, etcétera, para o cal o ideal sería poder implicar a todo o persoal desde o principio nas medidas que se implanten para a transformación á circularidade e sensibilizar e comunicar os beneficios que eso supón para a empresa. Outro posible reto sería as dificultades que poida haber na cadea de suministración, xa que non sempre poden contar con eses criterios de sustentabilidade que se poden requerir para ter ese ciclo pechado de economía circular, e ante eso, pois non quedaría outra que buscar proveedores alternativos que sí que cumplan con eses criterios e acceder a redes de colaboración. Outro posible reto sería unha baixa demanda inicial por parte dos consumidores, porque se ben é certo que cada vez están máis concienciados,
pois pode ser que unha parte sí que teña certas reticencias á hora de utilizar materiais, xa ben sexa reutilizados ou reciclados, etcétera, e tamén polos custos que pode supoñer. A veces os produtos sostibles poden ter un custo un pouco superior. Ante isto, pois unha posible solución sería realizar accións de marketing específicas e facer campañas de sensibilización aos consumidores para que pois tomen consciencia da importancia que ten a sostibilidade e que poidan preferir este tipo de produto. E por último, o último reto podría ser a medición e o seguimento do impacto para valorar que realmente pois se está conseguindo ese cambio. E para eso, pois o que se propón sería definir métricas e utilizar ferramentas de xestión ambiental específicas. O seguinte que vamos a comentar sería como a innovación é clave para a implementación da economía circular nas PEM. A innovación xoga un papel esencial na transición á economía circular debido a que proporciona ferramentas e enfoques que son necesarios para facer esta transición hacia a circularidade e transformar o modelo de consumo. Estes enfoques serían, pois, por un lado, o pensamento exponencial propio da innovación, donde se busca un tipo de solucións que teñan un impacto significativo a curto e longo prazo para superar o status quo, é dicir, para promover eses cambios. Por outra parte, hai unha serie de tecnoloxías innovadoras que resultan indispensables para apoiar o cambio a circularidade a través da implementación de solucións sostibles e desta forma dar resposta aos retos actuais dunha forma máis eficiente. Por outra parte, para a transformación dos modelos de negocio hacia modelos máis circulares serían necesarios cambios disruptivos que virían da man pois, da propia innovación. E por último, pois a adaptación a normativas e a demanda co cumprimento de regulacións ambientais e a atracción de consumidores cada vez máis conscientes. En canto ás áreas clave de innovación donde se podería actuar para poder fomentar ese cambio á economía circular, teríamos por un lado o deseño sostible, aplicando a innovación tanto aos procesos de ecodeseño e uso de materiais reciclables para produtos que sean cada vez máis duradeiros e que poidan ser reparables e manter desta forma o seu valor ao longo do tempo. Por outra parte, outra área clave onde a innovación xogaría un papel fundamental sería na optimización de procesos, xa que pode aportar solucións para a reducción do consumo a través da optimización dos materiais, dos deseños, etcétera, e tamén dos residuos e a eficiencia enerxética para ter unha manufactura limpa. Por outra parte, estaría a xestión de residuos a través da reutilización e reciclaxe de materiais e subproductos, non só pensando como dentro do propio proceso, senón de facer unha simbiose con outras posibles industrias, onde o residuo de unha poida ser a materia prima de outra. Outra área clave sería a dos negocios circulares, donde habería que darlle unha volta pois, ao modelo de negocio que poida haber para enfocalo máis, quizás, non tanto nun modelo de negocio de uso e consumo, sino tamén de utilización, perdón, basado pois, na sistemas de alugueiro, na sanitización ou na venta de segunda man. Por outra parte, o uso de tecnoloxías digitais, que vamos a explicar na diapositiva seguinte, e por último, a participación en redes de colaboración, tendo un enfoque máis completo e vendo a cooperación con outras empresas para o intercambio de recursos. En canto ás ferramentas e tecnoloxías disponibles, pois temos aquí un listado do Pacto Mundial dunha serie de empresas que se fixeron enquisas para ver cales serían as tecnoloxías innovadoras que se están utilizando máis no ano do estudio que é 2022.
Entre elas estaría fundamentalmente a recollida de datos a tempo real e o software enfocado á sostenibilidade, que coincide que son as ferramentas máis utilizadas tanto en gran empresas como en pemes. Por outro lado, estaría tamén o uso de Big Data en grandes empresas ou de IoT dentro de pemes. Dentro desa enquisa, o que se veu foi a importancia que se lle dá ao acceso á información e a calidade e necesidade de tratamento avanzado de datos. Por outra parte, destaca a recollida dos datos en tempo real e o software enfocado na sostenibilidade, como vimos que eran as máis utilizadas, e aínda que hai tecnoloxías innovadoras, como pode ser o uso de inteligencia artificial, robótica ou blockchain, que a día de hoxe non están tan implementadas, si se espera que sexan clave para acelerar avances empresariais en materia de sostenibilidade no futuro. Y en esta diapositiva pues hay un resumo de todas las posibles tecnologías innovadoras que podrían ser aplicables para facilitar esa transición hacia un modelo de economía circular, que no me voy a parar a definir todas ellas, pero que sí que poder estar disponibles en la presentación, que se compartirá al final. E pasamos agora a comentar algúns casos de éxito e boas prácticas en economía circular. Para a identificación de boas prácticas, pues hai unha serie de criterios que son definidos polo propio Ministerio, que saca un boletín de boas prácticas con unha certa frecuencia, e pasarían basicamente polos seguintes. En primeiro lugar, para considerar un proxecto, unha boa práctica de economía circular, debería ter un pensamento sistémico. É dicir, que haxa unha percepción e un análise da realidade de modo global, ou que é o mesmo pensar globalmente e actuar localmente. Outro criterio sería o da responsabilidade, asumindo a responsabilidade tanto económica, social e ambiental dos impactos resultados das decisións e das actividades de cada actuación. E establecer medidas de educación, concienciación e sensibilización en materia de economía circular como parte desa responsabilidade. Outro dos criterios sería o de repensar e rexenerar, renovando os modelos actuales en todos os seus ámbitos de actuación, incluindo o deseño, a produción, o consumo, o uso, etc., para a súa contribución, sexa de maneira directa ou indirecta, ao tránsito hacia a economía circular. De esta forma, restablecer e recuperar a calidade dos ecosistemas degradados e dar valor ao capital natural. Outro dos criterios sería o de innovar e virtualizar, fomentando a I+D+I en materia de economía circular, traballando na sustitución de materiais, produtos e recursos dun solo uso ou non renovables por outros que sexan máis circulares e sostibles, e que haxa unha desmaterialización directa ou indirecta. Outro criterio sería o de optimizar, reducindo e utilizando de forma máis eficiente todos os recursos, sean materiais, auga ou enerxía, e incrementar a vida útil e o rendemento dos produtos. Outro criterio sería o de pechar o círculo, que sería cerrar o ciclo de vida dos recursos, produtos e residuos a través da reutilización, a reparación, a remanufactura, un pouco que vimos ao principio do diagrama de mariposa, pues, cerrar eses bucles. Outro criterio sería compartir e colaborar, establecendo novos modelos de consumo, uso e negocio colaborativo e establecendo sinerxias entre todos os agentes intervintes. E, por último, a comunicación e a transparencia, transmitindo información de maneira clara, precisa e completa e, se é posible, baseándose en estándares de certificación e etiquetas ecolóxicas. Y como exemplos de medidas de economía circular implantadas, vamos a diferenciar dous casos. Por un lado, PEMES Galicia e por outro, pois, a nivel de España. Por variar, pero, bueno, poderían ser aplicables uns e outros en calquera sitio. A nivel de Galicia, pois, seleccionamos 3 exemplos, que sería o primeiro, Bico de Xeado, que, bueno, implementou medidas como pode ser a utilización de embalaxes reciclables e biodegradables, a reducción de residuos na fabricación dos seus produtos, a compostaxe dos subproductos resultantes e medidas de eficiencia enerxética.
Por outra parte, outra empresa sería Deliquia, que fixo, bueno, medidas parecidas, establecendo, o sea, cambiando os embalaxes por outros máis reciclables e compostables. Tamén meteu sistemas de logística inversa para recuperar envases que reutilizados e poder recuperalos, facer esa xestión de residuos, optimizar o uso da enerxía e a auga nos procesos productivos e facendo a reutilización de subproductos. E por último, como exemplo, pois, incluímos o caso de Pazo de Vilane, donde ademais de ter unha alimentación sostible das galiñas, pois utilizan embalaxes sostibles e reciclables, fan unha valorización dos excrementos, eh, teñen medidas de enerxía renovable e fan colaboración co ecosistema para ter proveedores sostibles e poder incrementar a economía circular ao longo da súa cadea de valor. E a nivel de casos prácticos en España, por un lado estaría Raíz Cuadrada, que é unha cervexa artesana onde teñen medidas como a reutilización da auga de refrigeración para tareas de limpeza, fan unha reutilización do bagazo para alimentación animal e fan unha reutilización do pan para utilizar como materia prima nas elaboracións que fan de cervexa artesá. Outro exemplo sería da empresa Hilaturas Ferré, xa pasando ao mundo do textil, donde utilizan residuos textiles como materia prima para facer as fiaturas. Fan reciclaxe de fibra de algodón e crean mesturas de fibras con baixo impacto, pois reducindo o uso de colorantes, etc. E por último, a empresa Ecoal, que ademais de estar certificada como empresa B Corp, fai un uso de materiais reciclados e neste caso, sendo tamén unha empresa do textil, o que utiliza pois, son botellas de plásticos ou outros residuos procedentes de outras empresas para fabricar os textiles que fan. Fan ecoinnovación en I+D e fan recollida de produtos ao final da súa vida útil. E, como para finalizar, pasamos a facer unha serie de recopilación das conclusións e recomendación de recomendacións prácticas. Como conclusións dos puntos clave da economía circular estarían que a economía circular supón unha vantaxe competitiva porque permite ás PEMEs reducir os custos, diferenciarse e aumentar a súa resiliencia fronte a cambios de mercado e normativas. En todo este proceso destaca a importancia da innovación, xa que impulsa modelos circulares máis sostibles e eficientes e permite mellorar o aproveitamento dos recursos e a creación de valor. E por último, todo isto supón oportunidades de negocio para as PEMEs, xa que abre as portas a novos modelos de negocio como poden ser a servitización ou o reciclaxe e a novas demandas de consumidores sostibles. E para finalizar, pois vamos a comentar unha serie de recomendacións prácticas para implementar a economía circular. Para implementar a economía circular, o primeiro paso sería entender as tendencias e o papel da empresa en concreto na economía circular para pasar a identificar as oportunidades que poidan engadir valor ao seu negocio. Esas oportunidades deberían ser priorizadas en función das necesidades e dos obxectivos da empresa e, en base a iso, establecer un plan de acción para implementar as oportunidades que estean identificadas como prioritarias. E, por último, resulta fundamental monitorizar o progreso respecto á estrategia inicial e as metas do plan de acción definidas. E para iso, pues, comentamos 3 recomendacións para a implementación deste proceso, que sería, por un lado, facer a auditoría de recursos e residuos, avaliando o consumo que se fai de materiais e a xestión de residuos e que permitirá identificar as oportunidades para reducir os desperdicios e a mellora da eficiencia. Por outro lado, neste proceso é fundamental explorar posibles colaboracións, buscando alianzas con outras empresas que poidan dispoñer dos recursos ou que poidan utilizar ou establecer sinerxias coa propia empresa e se poida promover a circularidade.
E, por último, recurrir a axudas e programas de apoio, vendo todos os que hai. Por exemplo, hai axudas de IDAP específicas para a economía circular, tamén a nivel estatal, etcétera, que ofrecen apoio técnico e económico para a implementación dos proxectos de economía circular. E pola miña parte nada máis.